O Museo do Gravado de Artes acollía este pasado sábado o acto de entrega dos galardóns do 13º Premio Atlante de Gravado. O certame, un dos máis prestixiosos dos que se celebran en todo o ámbito nacional e mesmo internacional, presentáronse nesta edición unhas 210 obras, pertencentes a un total de 170 artistas de 19 países diferentes. Unhas cifras moi semellantes ás de anos anteriores e que evidencian a repercusión que ten este certame, incluso fora das nosas fronteiras. En total entregáronse 5 premios. O premio Ramiro Carregal, dotado con 5.000 euros, foi para o madrileño Francisco de Santos, coa obra Membrillos. Tamén resultaron premiados co atlante a viguesa Yolanda Carvajales, o polaco Vinicio Sordi e a italiana Elisabetta Gomirato. O xurado decidiu premiar tamén co Premio Galicia Pedras de Santiago, dotado con 2.000 euros, a Nerea Cordeiro, veciña de Bueu. A cita contou con numerosas autoridades, entre elas o vicepresidente da Fundación Museo do Gravado e fundador do museo, Javier Espósito, que mostrou a súa satisfacción polo dinamismo do centro. Sí, es el museo más importante del mundo, del grabado. Hay museos importantes, pero esto reúne dos cualidades. Es un museo de grabado antiguo, es un museo de grabado contemporáneo y tiene la mejor biblioteca ilustrada de toda Galicia. Tamén asistiu ao acto o director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, que destacou a contribución do museo á proxección internacional de artistas. Esa visión de facer destes premios un momento de chegar a outras audiencias, a outros artistas e, por lo tanto, converterse nunha porta de entrada e de diálogo tamén entre o gravado de Galicia e o gravado de fora de Galicia, de moitas outras partes. Aproveitouse tamén o acto para proceder á inauguración da exposición con todas as obras presentadas a esta edición do certame, que se poderá visitar no propio museo do 1 de outubro ao 1 de decembro. O alcalde e Concelleira de Cultura de Ribeira vai facer entrega dos cartafoles cos gravados gañadores ás autoridades presentes.